grazas. Coido que foi moi exagerado todo. Primeiro quería decir, antes dos agradecementos, quería decir que eu tiña reservadas estas datas, o sea, outubro, novembro, decembro, hasta o 5 de xaneiro, para sacar unha das coleccións moi importantes desta bisbarra, que é a colección Frigoríficos Morrazo. Incluso eu creo que o Consello de Dirección da propia entidade que se me levou a pensar que iba a ser realidade, vai ser realidade, porque temos a datas, ainda que sexa os 365 días máis tarde, porque vamos a facer coincidir nestas mesmas datas o ano que ven, sempre cando os gobernantes así o consideren. Por lo tanto, para min foi unha sorpresa. Era sospeitoso que me deixasen entrar a asistir ás reunións do padroado, pero tampouco soube nada hasta que empezaron a recoller obra de Amangallona. Evidentemente non se nota, porque 20.000 obras, pois 85 pois non se notan. O que se notan son os ocos das paredes da obra, sobre todo que estaba colgada, pero hai moita obra que está encarpetada, lamentablemente, porque os 2.000 metros de Amangallona saben a moi pouco, non? Teríamos que contar con espazos máis xenerosos, como, por exemplo, o Pazo Real, que pouca función ten neste país, ou incluso na Trivería, pois, espazos como o da Cámara Alta, que pouca utilidade ten. Para poder darlle cabida a iso. Feita esta aclaración, que para min foi sorpresiva, hasta hoxe non sabía que iba a suceder, pensei que iban a facer unha exposición. Cando me pediron obra, que foi xusto cando me interrompiron pintando ese mural que capturou coa súa cámara, coa súa prolongación do ollo, Borsa Brun, que para min é un fillo máis. É o fillo varón que non teño. Hasta ese día eu nin siquiera sabía que se iba a producir unha exposición, e moito menos pois todo isto. Feita esta aclaración, pois agradecer evidentemente a Carmela. Compartimos clandestinidade, fomos ilegales, e creo que seguimos sendo ilegales e ilegalizables, pero sí sempre dentro desos marxes, non? Eu nunca tuve ningún problema con ningún grupo político, simplemente discusións, nin con ninguna persoa en particular, agas con unha, porque a situación eu deu así, digo políticamente. Coido que non teño enemigos, e teño 4, e 7.500 millóns pois non é significativo. Iso, se vivira o señor Eiroa, diría que na Amangallona non se va a sentir ofendida porque a Lugo de Coiro, o de Cangas, o de Galicia non la conozcan, porque la conocen los 5 continentes. De feito, por Amangallona pasou xente dos 5 continentes, e o máis sorpresivo para min foi cando se me outorgou a medalla de ouro da Universidade de Montreal, que coñecín a un artista mongol, e un bo día, fai xa uns cuantos anos, aparece un grupo de artistas, un número de 50 ou de 60 artistas que chegaron de Mongolia. Quere decir que a Amangallona sí traspasou as fronteiras. Eu tamén, pero eu son menos importante que seguramente que a importancia que lle deu esa xente a este legado. Quería agradecer a Carmela, evidentemente, que ademais fixese referencia a ese momento.
momento que foi moi importante para que este país, pois, ainda que non cambiou todo o que debera, pero sí se está avanzando. Ademais, agradezolle que este máis como amiga que como presidenta da Diputación. Da presidencia falaremos outros días, de temas oficiais falaremos outro día. Tamén leal, amigo, a alcaldesa de Moaña, o alcalde Huevo, amigo incondicional, a alcaldesa de Moaña tamén xa, e os diputados e diputadas, o Concelleiro de Cultura tamén, non sei se o noso Concello de Cultura está por aquí, se non está, pois, bueno, está representado por o alcalde, diputados, amigos, artistas, temos aquí artistas que veñen de outros sitios, pero temos un artista moi importante que nos saludamos con yo, non vou dicir nome porque senón, se hai máis, pois parecería animar. A Mangallona non é casual, evidentemente, senón que froito esos 40 anos de sacrificio e 50 anos de traballo, medio século dedicado á obra, e dese medio século, pois, 40 anos pelexando por crear ese mundo particular e singular, un mundo feito á miña medida. De feito, temos bandeira e himno propio, que se titula A República da Mangallona. A Mangallona acubilla unha morea de obra. A veces hai que soportar certas críticas, evidentemente, a estas alturas dame igual, non? O sea, eu xa cheguei un momento despois desa andaina, longa andaina, xa me importa pouco o que se poida ou non dicir. Sabedes que no 94, por primeira vez, fusionanse dúas obras, porque estaba traballando justamente nunha serie que se titula De la figuración al conceptualismo, decía castellano porque foi comisariado por unha especialista cubana, Marta Gómez Crespo, e que xuntar unha obra, aínda que fose de unha figuración distinta, como a serie negra afroamericana, coa serie negra Berlín, moi contestataria, moi fría, moi sérida, moi gris, pois algún crítico ousou pronunciarse de un xeito pouco afortunado. El pensaba que era para min e a última hora volverse en contra del, porque a miña resposta foi: sentámonos, ti traballas no teu e eu no meu, e imos ver que é o que vai suceder. Por lo tanto, chegou un momento desde a época anterior a Rebeca, coas flores, coas forciñas, que é a primeira peza, que estamos falando dos inicios dos 70, pero hai obra anterior, estos 60 algo. De feito, non fai moito, pois, nun encontro con Alfonso Paredes, ben coñecido do exalcalde, amigo común, comentábame que a exposición, a primeira sala de exposicións de Pontevedra, que era sala daquela era de información e turismo, que debeu ser no 67 ou no 68, el pensaba, facía memoria e pensaba que fora inaugurada como obra miña, e era a obra justamente anterior a esa, que quedeime con unha pouca obra e que non se saca precisamente porque é moi escasa. Firmaba Cami, que era un nome de guerra, que se te acorda, Cami con cada kilo e grego, perdínme, non sei o que quería falar, pero bueno, decir que despois de pasar desa época de formación hasta o máis puro conceptualismo, pois hoxe fago o que me apetece, pero de corazón, o que me apetece. En cada instante podo volver a unha figuración, a un realismo, ou pelear esa loita que é por pelear por a convicción de chegar a deixar o lenzo en blanco, que é o que aspira
cada artista. Creo que o máis próximo é a peza do centro aí, que é esa navegación subacuática, subatlántica que fago e que é onde coñezo aos grandes navegantes, entre eles a Pedro Madruga, que tamén é o Colón galego. É posible que haxa xente que critique eso? Pois sí, é posible, pero como entenderedes, a misa non me vai a importar esa crítica, porque podes, nese medio século, podes disfrutar de obra moi figurativa, pero de obra tamén moi conceptual. Falaba Pazos da performance. Ese é o compromiso. Para min a arte vai máis aló do visible, non? A arte non pode quedarse no mero prazer estéril da estética. A arte tamén conleva o compromiso, e cando se pensa e se actúa dese xeito, un chega a creerse unha deidade, dentro do sincretismo chega a creerse unha deidade e chega a convencerse que pode cambiar o rumbo do mundo, o rumbo da humanidade, que boa falta lle fai. Non pode a estas alturas o mundo, que no mundo exista un África, ou que exista máis próximo, pois este éxodo que está habendo ahora desta migración multitudinaria. Como di nun artigo de Chola, cada pincelada es un mensaje de paz. Creo que así, que ademais vai nesta terceira publicación, irá un pouco esa frase. Evidentemente, por iso, creo que desde a paz, desde a concordia, ou creo que a paz e a concordia podemos contribuir dunha forma decisiva desde a plástica. Por qué? Porque sendo importantísimo, se sei o pronunciei noutras oportunidades, sendo importantísimo a cultivar o verbo, sendo importantísimo cultivar a escrita, pero ten outras fronteiras que non ten as artes plásticas, como neste caso. Un cuadro pode ser interpretado, unha escultura pode ser interpretada igual aquí que en Sudáfrica, que en Mongolia, que en Finlandia, ou que en Xapón, ou que en Canadá. E iso é a gran ventaxe que teñen as artes, como poden ser as artes plásticas, musicais ou escénicas. Escénicas cando o verbo non é puramente esencial. Por lo tanto, creo que non só estou disfrutando, porque eu son egoísta nese sentido, por iso nunha frase tamén de Chola, e que son egocéntrico. Evidentemente son, porque hai unha parte de egocentrismo que cando un crea para si mismo, primeiro un debe estar convencido do que está facendo, e se está convencido do que está facendo, seguro que vai chegar a alguén máis. E se non chega, mala suerte, a autosatisfacción está aí. Falaba antes dese compromiso. Ese compromiso da arte eu plasmei nunha publicación que, grazas a Alfonso Sotelo e a un proxecto que compartimos coa Fundación, estamos facendo unha serie de publicacións. Cada ano estamos facendo unha publicación, estamos coa terceira, o sea, hai 3 anos que estamos traballando nese tipo nese proxecto. A primeira foi a máis agresiva. E por qué? Porque había que vomitar, había que botar fora aquilo que estaba guardado. No 2002 prodúcese en Pontevedra, un pouco organizado pola Facultade de Artes e por a Escola Superior de Restauración, en Forcarei, nun espacio da Xunta, un encontro de moitas facultades de Belas Artes. Eu asistín como artista convidado, e vou dicir algo que é terrible, porque eu fixera xa cumprir o meu cometido, había
feito teño certa facilidade para, como vistedes antes, iso he iniciado, imaginado o que se proxectou antes. No momento, ainda que había un boceto previo, depois tive aquel boceto e fun imaginando o que realmente podería estar. E volvo a perder. Non sei do que quería falar. Así. Entonces, nese instante, cando tiña xa dous proxectos desenvoltos que tiña que ser baixo título, arte e natureza, pois algo sucedeu que dei un verbo terrible que, bueno, sacudironse todos os carballos que había pola contorna. Falei coa fotógrafa, que era Karin, pertencente á Facultade de Bellas Artes de Passau, de Alemanha, que era a que estaba encargada de fotografar todo o que iba sucedendo durante o encontro, e a pregunta foi tan simple como contundente. Karin, te importa verme espido, verme desnudo? E dice, Camilo, cantas veces en arte pintamos ou esculpimos desnudos? Entonces, ningún problema. Durante a noite fixe un boceto, un proxecto moi rápido, entregueillo, a performance foi esa, foi publicada. Camilo, diante de centos ou de miles de persoas, espido, e denunciando a imbecilidade e a hipocresía política que se esconde debaixo dun cumio, dun tratado e de outras historias que se valen para ir iba a decir unha frase moi forte que non vou reservar, certos señoritos pois de país en país. Un titular que culmina esa performance dice que la OTAN advierte que es la última oportunidad para salvar el planeta. Referíase a emisión de gases contaminantes, a contaminación. E digo, joder, pero como esta xente nos pode vender iso como algo real cando se acababa de non asinar o Tratado de Río ou de Kioto? E que non convocaba el señor Bush, que fora un dos non asinantes, non? Entón, iso denuncieino, pois iso, acoitelándome, queimándome, e nesa performance da que facía referencia a Pazos. Creo que hasta aí debe chegar o compromiso. Eso está publicado, polo tanto xa non se perde, non está publicado todo o que Karin fotografou, pero está o esencial, polo tanto, e ademais un artigo que escribiu unha americana reflexionando sobre eso, non? Despois hai outras colaboracións, pero o artigo central é ese. Insisto en que a arte non pode quedarse nese placer estéril, senón hai que exixirnos, cada artista debemos exixirnos o compromiso de contribuir a unha mellora social, a un cambio social en favor da humanidade, para prolongar un mundo máis justo, máis igualitario e menos inquisidor. E para concluir, pois, grazas Xola, grazas Xiane Maestania, Nora, grazas Borsa, meu neno, grazas Martiña, grazas, seguro que me esquezo máis, sí, Sonia, que ademais está de cumpleaños, felicidades, Sonia. Grazas a Jaro, a Luís, a Varo e a xente que o mellor que non pudo estar aquí. E grazas a todos vos por soportarme, por escutarme e nada máis. Gracias.